actualmente temos constituído varios consorcios europeos para poder optar aos H2020, aos proxectos SPON, o Cultura 2020, e todas estas convocatorias nas que estamos participando. Estes son os resultados numéricos que é o que nos piden agora do ano 2013 ou 2015 e os proxectos nos que estamos. Aquí hai algún exemplo moi rápido para ir terminando. Nos diriximos un proxecto que se chamaba Siesta, que era indicadores espaciais da Axenda Europa 2020. Era un consorcio formado por 7 universidades, centros de investigación europeos, que dixemos desde aquí, fixemos un atlas europeo sobre a Estrategia 2020 con SPON, que é o Observatorio Territorial Europeo que depende da Comisión Europea. Editamos algúns libros e, basicamente, parte da cartografía que dejando veces sobre o número de patentes ou sobre pobreza severa e pobreza relativa, estes elementos o coordinamos desde o IDEGA e desde o Grupo ANTE. De cando en vez facemos xornadas en relación con algunhas fundacións do Parlamento Europeo sobre paisaxes nacionais ou sobre cooperación transfronteriza, colaboramos con algúns proxectos noruegos, con algúns proxectos europeos e intercontinentais, é dicir, que estamos participando e nos especializamos un pouco nas convocatorias competitivas. Estamos tendo un resultado relativamente bons, o que ten un problema, é dicir, temos que ir a unha estrutura un pouco maior para ordenar mellor os temas, é dicir, sí que se ganan as convocatorias, pero introduce moito desorden temático. E tamén creemos que o que se pode facer en territorio, como plantexaba antes María, que é moi coincidente todo, ten que ter unha traducción concreta en intervencións, en contratos de investigación que podamos facer coas administracións en Galicia. Temos feito traballos concretos sobre centros históricos en Galicia, temos feito traballos concretos con concellos para desenvolver estrategias territoriais. Nós tamén pensamos que calquera estrutura de investigación en ciencias sociais e en ciencias humanas en Galicia ten que facer un conjunto de intervencións para aplicar inmediatamente. Unha cuestión que creo que é importante, desde a análise territorial, e Laborante creo que vai a decir moito mellor que a nós temos unha forma de modelizar e cuantificar, que é facendo mapas. Os economistas fan moi boas táboas, manejan moi ben a estadística, pero nós o poñemos todo en mapas máis ou menos documentados, en mapas máis ou menos temáticos. É aí onde nós introducimos os modelos teóricos. A partir dos mapas nós detectamos, por iso é tan importante a lectura territorial, cales son os problemas. A partir dos mapas nós cartografiamos a posibilidade de solución. Entón a cuestión dos mapas é fundamental. E o segundo elemento, temos que estar xogando todo o tempo a diferentes escalas. E logo que nos descubriu o século XXI e a época contemporánea é que todo o que acontece a nivel local, un traballo que fixemos con CUPA sobre o impacto do emprego da principal industria pizarreira en Galicia e León, que nos contrataron, un estudio máis ben de corte demográfico, pero todo o que tiña que ver co impacto do emprego no Bierzo, en Valdeorras, ten moito que ver co estado do mercado mundial da pizarra ou con unha serie de normativas ambientais que rixen, en certa medida, ese tipo de explotación. Tamén formamos parte da rede EDAT, aquí con varios grupos, con a economía financiera, con de economía cuantitativa aplicada, con didáctica das ciencias sociais, un grupo de economía da Coruña, e un grupo dos sociólogos urbanos de Coruña, e vai nos creo que bastante ben. E logo, simplemente decir que nós tamén queremos que a parte da formación, a universidade, e eu creo que a través da agrupación estratégica podemos ver, ten que ter unha certa lógica de extensión universitaria. O grupo, xunto con outros grupos que están aquí presentes, impulsaron o CETUR, que é o Centro de Estudios Turísticos da Universidade de Santiago, que ten observatorios turísticos e que fai estudios, e a partir do mes de maio vamos a ter un centro de estudios da alta montaña en Trevinca, e queremos que hai máis posibilidades, e na medida en que o agrupamento estratégico funcione, podemos ir situando todo isto. Non sei se me pasei de tempo, que recibía sinais desde ali, pero bueno, perdonad un pouco así o desorde da presentación. Bueno, pois, meu nome é Álvaro Cordelle,
Universidade, que está radicado fundamentalmente no campus de Lugo, e tamén é un placer para mí hoxe estar aquí nesta presentación. E o certo é que, bueno, tratarei de complementar un poquinho a visión que daba Rubén con algunhas cosas que fai o noso grupo. Eu creo que fui un poquinho máis disciplinado en cuanto ao título que se me proponía, pero creo que fui igualmente indisciplinado en cuanto ao contido, non? Pero creo que será suficiente para presentar o grupo e o que facemos e que tipo de actividades se enlazan co que pretende a agrupación estratégica. Entón, dividirei a presentación basicamente en 2 bloques, unha para presentarnos de maneira máis formal, quen somos, a que nos dedicamos, cales son as nosas liñas, e despois unha para propoñer algún dos traballos recentes que eu creo que exemplifican o encaixe do grupo dentro da agrupación e a complementariedade con outros compañeros que traballan en cosas parecidas. Pero si me gustaría dicir, antes de empezar, que me gusta moito a aproximación que Rubén nos acaba de plantear sobre a importancia da análise espacial no mundo actual, en boa medida non porque non fora importante en tempos anteriores, senón porque as posibilidades técnicas que temos hoxe en día son moi grandes, non? E, polo tanto, tanto de información espacial como de análise, e iso abre unha porta grandísima, non? Pero iso tamén fai que chegue a análise espacial xente de moitas disciplinas diferentes, o cal entendo que é enriquecedor, non? O que pasa é que, efectivamente, fai necesario unha labor de búsqueda dun vocabulario común, ás veces, non? Iso sí sucede, non? Que a veces aproximamos os mesmos obxectos de estudio desde diferentes perspectivas e pensamos que non nos entendemos simplemente porque utilizamos linguaxes que teñen unha tradición diferente. Bueno, de unha maneira máis formal, o noso grupo recibe ese nome, Territorio e Biodiversidade, porque ten fundamentalmente 2 laboratorios, non? Traballa internamente con 2 laboratorios relativamente independentes no día a día, un laboratorio de biodiversidade máis centrado en aspectos puramente de conservación e un laboratorio do territorio ao que eu pertenzo que toca algúns temas un poquinho máis relacionados coa produción ou co ámbito agroforestal en principio. É un grupo coordinado polo profesor David Miranda Barros, que hoxe non podía estar aquí, desgraciadamente, e que ten a súa ubicación en dous centros do campus de Lugo, o Instituto de Biodiversidade Agraria e Desenvolvemento Rural, o IBADER, e a Escola Politécnica Superior. Por lo tanto, son un grupo formado fundamentalmente por técnicos, por enxeñeiros agrónomos, por enxeñeiros de montes, aínda que temos tamén participación de outros compañeros das disciplinas. Sempre temos algún economista un pouco perdido por ali, sempre temos algún sociólogo de vez en cando, ou algún arquitecto, en fin, tratamos de complementar, pero o núcleo, o fundamental, somos enxeñeiros rurais, poderíamos decir. Entón, no último esforzo que temos feito de tratar de poñer un pouco de orde no que facemos, e iso é algo que tamén compartimos cos compañeros de ante, que facemos moitas cosas hasta o punto de non chegar a saber moi ben a que nos dedicamos, no último esforzo que fixemos de poñer algo de sentido, decidimos que podíamos agrupalo en 4 grandes líneas. 4 grandes líneas que son as que temos aquí e que non vou ler porque imos entrar un poquinho, moi brevemente en detalle en cada unha delas. Entón, temos unha que chamamos Políticas, Institucións e Gobernanza Territorial. Aí o que nos interesa fundamentalmente é entender como funcionan diferentes políticas de xestión territorial ou de xestión de terras, que é un termo que nós tratamos de acuñar e que poderemos falar se alguén ten interés despois, e como influen, por exemplo, dinámicas institucionais en sentido amplo, entendendo institución non só as formais con nomes recoñecidos, senón institucións de tipo informal ou tradicional, na maneira en que utilizamos a terra e os recursos en xeral. Temos unha segunda que chamamos de dinámicas de uso e tenencia da terra, na que fundamentalmente nos interesa avaliar como cambia a utilización que facemos do territorio, fundamentalmente a través dos cambios que podemos observar na cuberta, que non é exactamente o mesmo, pero que nos vale para aproximarnos a iso. Analizar que forzas poden estar detrás deses cambios, fundamentalmente, a que forzas podemos atribuir de parte dos cambios e, de cando en cando, xenerar escenarios ou modelos de cambio que nos axuden a entender un pouco máis en profundidade o que está sucedendo. Unha terceira línea, fixaros que imos dunha parte máis, un componente máis social, despois unha intermedia, e aquí temos unha parte máis tecnolóxica, unha pata máis tecnolóxica do grupo,
que traballa fundamentalmente en aspectos de teledetección, de utilización de información captada por sensores remotos, non? Hoxe en día, bueno, temos de moda o dos vehículos aéreos non tripulados. Estaba tratando de evitar a palabra de drones porque me resulta incómoda. Pero tamén as tecnoloxías SIX en xeral, e en particular as tecnoloxías SIX orientadas á utilización na web, non? Os visores web que nos permiten hoxe en día disponibilizar información espacial a un público cada vez máis amplio e facer que sea facilmente accesible para o público non especializado, non? E tamén temos unha componente importante nesta línea de sistemas de axuda á decisión espacial, non? Particularmente modelos que nos axudan a tomar decisións en procesos de ordenamento territorial ou de planeamento territorial a escala local, por exemplo, ou a escala intermedia. E por último, unha liña 4 de biodiversidade que está moi orientada á planificación de espazos naturais e de vez en cando tamén a análise dinámica do clima e a vegetación xa nunha escala temporal moito máis longa ou en unha escala máis corta as accións humanas sobre a paisaxe, non? E como influen esas accións en aspectos fundamentalmente neste caso de diversidade específica, non nos metemos aquí en servizos ambientais porque non temos en boa parte o noso tema, non nos sentimos capacitados para iso. Algúns dos proxectos que temos activos neste momento, pois algúns deles internacionais. O primeiro é un proxecto de Horizonte 2020 que é moi práctico, que trata de construir comunidades de intercambio de coñecemento entre agricultores a nivel práctico. O segundo tamén é un proxecto bastante práctico, un servizo para a Comisión Europea proporcionando un punto de apoio para a iniciativa de innovación na agricultura, a EIP. O terceiro é un proxecto máis de conservación e o cuarto é un proxecto en Erasmus K2, se non recordo mal, por lo tanto está orientado a capacitación agraria de nivel intermedio, non de grado, non de nivel universitario, sino de niveis de formación profesional. Algúns proxectos autonómicos, algún de cooperación todavía activos. É habitual que teñamos activo algún proxecto de cooperación, últimamente desde hai varios anos con Ecuador, desde hai máis ou menos un decenio. En ocasións anteriores temos tido algún en Honduras tamén, ou Nicaragua, por exemplo, orientado neste caso a ordenamento territorial tamén, non? E ali en Ecuador somos promotores, ou gustanos pensar que fomos promotores en certa medida dunha rede de grupos de investigación en tecnoloxías xeoespaciais, non? Que últimamente estamos tratando de sacar fora do ámbito ecuatoriano e extender ao ámbito andino, que nos parece moi interesante. E temos un par de proxectos autonómicos de grupos operativos, tamén nunha perspectiva moi práctica, non? De levar aos utilizadores finais da terra, a xente que toma as decisións de xestión, os aspectos ou melloras tecnolóxicas que poden facilitar o seu traballo diario. E finalmente, unha carteira de contratos e convenios que vai variando co tempo, e entre os que temos algún, por exemplo, financiado por a Fundación Juan Alvega, ou de feito un par deles dos que hai por aí. Tamén o proxecto de avaliación final do programa SIC Tierras, que nos parece moi interesante, ese que aparece en cuarto lugar, que é unha avaliación final do proceso de xeración do catastro de Ecuador. Bueno, e algunhas cousiñas máis. Entón, bueno, como pensamos que encaixamos na agrupación? Para empezar, pensamos que encaixamos. Pensamos que ten sentido aportar unha componente territorial e complementar a aproximación territorial que teñen outros compañeiros. E pensamos que podemos, a priori, contribuir polo menos a dúas áreas temáticas definidas na documentación da agrupación, non? Cando menos a economía e territorio e cando menos a esa 5 de comunidades e políticas públicas. Entón, moi brevemente presentaré algúns exemplos de publicacións recentes que temos para dar unha idea máis práctica do que levamos feito. Entón, nesa liña de análise institucional, por exemplo, temos publicado recentemente algúns traballos de comparativa do planeamento local, por exemplo, entre Holanda e Galicia. Nos interesa ese aspecto institucional que explica certas razóns, ou que nos pode dar razóns de por que hai máis niveis de adopción nos países que noutros, por exemplo, do planeamento, ou máis nivel de cumplimento nos países que noutros. E, bueno, evidentemente aquí, como en outras cousas, a menudo rompemos ideas preconcebidas, non?
Temos explorado tamén a influencia de cambios ou a influencia comparada de cambios tecnolóxicos, os grandes cambios tecnolóxicos da década dos 60, 70 en España, co cambio institucional que supuxo a entrada na Comunidade Europea a finais dos 80, non? E chegamos á conclusión de que a influencia desta última pues, era probablemente máis acusada e ademais de sentido distinto, non? A primeira. Bueno, un pouco na línea de algúns compañeros alemáns da Universidade de Humboldt de Berlín que nos deron un pouco a inspiración e que chegaran á conclusión de que os cambios posteriores á desaparición da URSS eran en moitos casos máis drásticos respecto da utilización do territorio que a catástrofe de Chernobyl, por exemplo. Teño un traballo moi interesante publicado sobre iso xa hai uns anos. Entón, como eses cambios institucionais que aparentemente pasan máis desapercibidos poden ter efectos territoriais moito máis acusados. Temos explorado pois, cales poden ser os factores explicativos de procesos como o abandono da agricultura ou do uso agrícola en Galicia, neste caso en particular explorando unha batería de indicadores que proponía a Comisión Europea. Temos explorado aspectos relacionados co mercado de terra agrícola, este é un caso tomado de Ecuador, en particular cales son os compradores e que tipo de utilización pretenden dar a súa terra. E recentemente temos explorado o mesmo, ou máis ou menos o mesmo, nun proxecto tamén financiado pola Fundación Juana de Vega, que acaba de ser publicado en forma de libro, respecto da terra agrícola en Galicia, ou da terra rústica en Galicia, poderíamos decir, e tratamos de explorar, bueno, pues, cal é a distribución do prezo e que factores poden explicar a distribución do prezo dentro da comunidade autónoma, pero tamén cal é a taxa de transferencia e que factores poden explicar que se venda ou se compre máis ou menos terra en diferentes partes da comunidade. Pois. Temos explorado, e aquí está a palabra, non? O que nós chamamos paisaxe e que xenera certa controversia de cando en vez, non? E cando nos falamos de paisaxe nos referimos moitas veces a pois, o tipo de utilización que facemos e como resulta, e o exemplificamos a través de cambios de cuberta. Non? Isto poderíamos poner aquí arriba cambios de cuberta do solo, probablemente sería máis preciso, pero para nós fala de máis cousas. Non? E entón, esa análise, que neste caso era de finais dos anos 80 a primeiros dos anos 2000, nos permitía identificar 3 grandes zonas dentro de Galicia, con un matiz máis, non? E que exemplifica diferentes tipos de procesos que están a ter lugar dentro da comunidade. E dentro da área aplicada a comunidades e políticas públicas, pois un par de exemplos máis tamén, como exemplo do sistema de axuda de decisión, este é un traballo recentemente publicado, tamén aplicado en Ecuador, pero con unha tecnoloxía que levamos tempo propoñendo en diferentes concellos, non? Temos certa experiencia tamén na redacción de planeamento municipal en colaboración con arquitectos en diferentes grupos. Bueno, pues son sistemas que nos axudan a tomar decisións fundamentalmente nos procesos de zonificación, ¿no? Nos procesos de zonificación, de regulación de usos. E como exemplo dun traballo pues, no que tratamos de ser máis innovadores e que todavía temos en proceso e costa arrancar, este é un exemplo dun sistema de axuda ás permutas, a permutas de uso, a permutas de propiedade, non quería porque estar limitado a ninguna das dúas, no que tratamos de ter un sistema no que diferentes persoas introduzan diferentes parcelas, o que tedes na imaxe da esquerda é unha simulación de diferentes propietarios, cada un aparece marcado coa súa cor, e o que aparece na dereita é o resultado do proceso que lle situaría a cada unha das parcelas cerca dun punto de interese que aparece aí marcado con un pequeno rombo, ¿no? Bueno, é un proceso de algoritmo xenético, heurístico, bastante interesante, que, bueno, temos precisamente un dos grupos operativos que temos precisamente para avaliar a factibilidade práctica disto, ¿no? Porque no ordenador todo corre moi ben, pero despois hai que convencer a xente de que iso realmente vale a pena facelo, ¿no? O mesmo teño que convencerles a nós de que non sei. E pouquiño máis, deixo aquí o meu contacto por se alguén ten interese e se non nos sistemos algún espacio para ir un turno de preguntas. Moitas gracias por atención. Abrir espazo un minuto. Si ten algo que preguntar, comentar, indagar, seguro que sí. Pues pasamos a la siguiente ronda. Gracias. Bueno, intentando
intentando simplificar todos os coñecementos que hai aquí dentro. Melchor Fernández, do Departamento de Economía e do Grupo GANE, vai falar xustamente sobre outro asunto que xamos tamén falar sobre asuntos que eran especialmente obxeto de debate, e de preocupación. E un deles, o concepto de enfoque no debate social ou na opinión pública, é a cuestión do envellecemento, que sobre o que, e as políticas de resposta, que é o que sobre este grupo e outros grupos, tamén especialmente Melchor, ten traballado bastante. Así que tamén te aviso dando 20 minutos. E aquí seguro que hai preguntas, porque xa todos temos que verdad. Hola, bons días a todos. Eu creo que sí que son máis disciplinado. Eu vou a seguir case ao pé da letra as instruccións de Lourenzo. Eu vou facer unha presentación de lo que creo que sí que, bueno, que todos estamos convencidos, como acaba de indicar, dunha das líneas estratégicas da agrupación. Que creo que, ademais, é unha necesidade de investigación clara para o conxunto do país, non? Non só nós, senón do noso entorno máis próximo, como indicarei tamén, que temos unha vocación como agrupación tamén esa internacionalización e mirar moito para outro lado do Miño, non? Da rexión norte. Eu creo que xustificar a relevancia do tema, pois, todos temos en mente, non? Estamos nunha situación de declive demográfico e envellecemento, que se indica, eu ponho como pregunta, non? Porque podemos debatir tamén sobre eso, se isto efectivamente estamos ante unha crisis demográfica. O indicador que se refire moitas veces para poñernos sobre iso sobre isto é a evolución da estrutura de probabilidades da poboación e nas proxeccións que se fan sobre mantendo todo constante, recordade, non? Cando se fan esa proxección de poboación, pois nos indican que para a cara ao 2050 pois pasaremos de ter neste momento un 24% de maiores de 65 anos pois até que case o 40%. No norte de Portugal, que xa os digo, vive unha situación parecida, pero a moita máis velocidade, porque neste momento era unha poboación relativamente xoven, estaba no 18,4%, tamén se situará incluso por riba de nós, non? É dicir, que teñen un proceso, unha caída na taxa de fertilidade asombrosa nos últimos anos, vinculado a un proceso tamén, supoño, de gran impacto da crisis económica desde fai tamén xa máis de 2 décadas casi. Pero, bueno, está aí unha confusión, non? Se isto é unha crisis demográfica ou estamos ante unha crisis económica, porque normalmente se suele falar moito do declive demográfico cando estamos en un proceso de crisis económica, non cando hai un proceso de crecemento. Entón, nese momento parece que todo se soluciona. Recordade toda a discusión do Pacto de Toledo, como se resolveu casi porque empezamos a crecer moi forte, empezou a chegar moita xente, se diluiu completamente o tema. Eu creo que tamén temos un problema grande, que a súa agrupación tamén o pode plantexar moi ben, que é de crisis social, non? Existe un cambio vinculado ao cambio de estruturas de idade que requiere unha reflexión conxunta entre todos. En todo caso, que sí que teño claro que o temor a ese futuro demográfico é a mellor justificación para recortar o gasto público en pensións, en servicios públicos e en sanidade. Eso sí que o vivimos nos últimos anos. Pero vamos a ser un pouco provocativos, pero é realmente esta crisis demográfica, o declive demográfico, un problema, non? Son, neste sentido, moi claro, non? O envellecemento non é unha enfermidade, é un proceso biolóxico, psicolóxico, social, ciclo de vida, irreversible, por un momento, complexo e variado, non? Cada un o vive individualmente, un proceso natural, universal, individual e subjetivo. O que sí que teño claro que o envellecemento sin discapacidade non é un problema, sino un éxito individual e do conxunto da sociedade. E se nos mide, de feito, en moitos indicadores da OCDE, é ese un dos indicadores principais, que as sociedades aumenten en esperanza de vida. De feito, poño aquí un dato que moitas veces temos discutido entre grupos, con Edelmiro, que sempre decíamos, nos países con renta baixa, o 65% da población morre antes dos 60 anos. Mentres que nos países de renta alta, só o 24% desa población morre antes dos 60 anos, o 76% morre despois de esa idade. Entón, se nos plantean cuestións que teñen que ver con a demografía e a presentación das poblacións. Entón, parece que o bo é unha pirámide de poboación
que iso que require un crecemento continuo desa poboación, e, de feito, esa é unha das justificacións da bioeconomía, non? Poboación crecente, recursos limitados, entonces temos aí por un lado. Pero, perfectamente, poderíamos vivir nunha sociedade como representada por outra, que sería unha pirámide, un bloque, de feito, unha columna estacionaria, ninguén se plantexa isto, non? É dicir, podíamos ter unha sociedade estacionaria, unha esperanza de vida rondando os 100 anos, e, efectivamente, esa sociedade vai ter un 40% da población que supera os 65. E podría ser perfectamente sostible. Bien, de feito, esta é outra das cuestións. Os ratos demográficos non son ratos económicos, non determinan a economía, non? Estamos aí nesta situación, cando se fala desa dependencia, de que elimina a sostenibilidade do sistema, nunca estivemos mellor, é dicir, estamos nese punto vermello, é dicir, que se sumamos os nenos e os maiores, e os relacionamos ca población que está en edade de traballar, bueno, pois, fai pouco estábamos no mínimo, é dicir, que tiñamos muitísima máis xente, nunca tivemos tanta xente traballando, non? Pero, en cambio, estamos plantexando un problema pensando, non, que na evolución que vai levar esta situación, este ratio cara adiante, pero non sabemos se efectivamente é determinista no sentido de que necesitemos sempre a mesma relación. Eso está por ver, non? É dicir, plantexo alguna cuestión. O que sí está claro é que todo este proceso de envellecemento, non? Pois abarca, se queredes, casi todo, é dicir, que vai a modificar todas as cuestións que acabo de poñer aí, non? Hai un cambio sociocultural, un cambio no sistema económico geral, no sistema público de pensións, no mercado da vivienda tremendo, no sistema educativo, efectivamente, cambian as prioridades, non? Cambia a población que temos que atender, no mercado de traballo, por suposto, que por aí é por onde empezou o noso grupo a tratar este tema, non? Tratando a discriminación dos traballadores maiores na economía, pensando se efectivamente esa discriminación estaba vinculada a que eran traballadores caros, non? En relación ao seu soldo, á súa productividade, e, sobre todo, seguramente, onde máis estamos traballando neste momento é no tema de planificación de servicios sociales e do sistema sanitario, non? Pero, efectivamente, cada grupo de idade compórtase de xeito diferente, con consecuencias económicas distintas, e se cambia esa estrutura está cambiando todos, e aquí necesitamos, isto é imposible de abarcar desde un grupo de investigación, é necesaria esa agrupación estratégica para tratar estes temas dunha forma conxunta e poder, de feito, dar unha resposta tamén adecuada. A resposta, bueno, sabedes que neste momento, despois das presións incluso deste grupo de comunidades, sí que se conseguiu un avance importante, non? Se creou un comisionado para facer frente ao reto demográfico, e aquí o papel de Galicia ha sido tremendo, non? De feito, a comisionada pois galega, non? De Ourense, e se plantexan esas tres ideas respecto a ese reto demográfico, e a primeira é o envellecemento, por eso estamos ben alineados en esa dirección, e despois a esta despoboación, da que estábades falando antes os outros compañeiros, por lo tanto, seguimos alineados aí, a despoboación como reto demográfico, bueno, é outra cousa, non é directamente un reto demográfico, e despois está o tema da poboación faltante, que ainda non sei moi ben porque está aquí, que ten que ver con todo o tema da mobilidade da xente, da poboación, con temas de migración e con temas de turismo, non? Se conseguiu meter como parte deste reto demográfico cando non é exactamente eso. Supoño que eso era para poder ter a todas as comunidades dentro desta comisión e que ningún quedara fora, non? Supoño que Baleares estaría presionando directamente para incluirse dentro do sistema. En todo caso, casi todo xira sobre o tema da sostenibilidade do sistema público de protección social, tal como entendemos agora. E depois puxen aí un par de respostas adicionais, non? É dicir, que no seu momento foi moi chamativo, isto foi no 2013, el ministro de Finanzas xaponés dice: pida a los ancianos que se den prisa en morir, non? E a justificación era para que o Estado non teña que asumir a atención médica. Foi moi criticado, ele é economista, o sinto, non? Eu plantexaba, ao final, realmente non é tan duro como apareceu no titular. El referíase basicamente á necesidade de un cambio na atención médica, nas prioridades da atención médica. O que pasa é que saliu así directamente nesa roda de prensa. El se refería personalmente que el non quería que me intubaran, lo que o manteveran vivo, e entonces decía, bueno, si me pasa unha cousa desas a mí que me desconecten, efectivamente.
acabou traducindo esa sensación despois a isto e que deu moito desánimo. José Antonio Serra, que está no Gregorio Marañón, unha das persoas que máis traballa sobre estes temas, pois fixaros, dice moitas cousas, hai que estimular a natalidade, isto estamos aí, moita xente, parece que é a prioridade absoluta, non, están pensando nesa pirámide, a pirámide, é dicir, que ten que xerar un crecemento continuo, e significaría un esforzo en natalidade para a población absolutamente desmedido neste momento, que creo que deberíamos de desbotar eso, é dicir, manter unha línea, pero non pensar en conseguir outra vez esa pirámide. Habrá que estimular la inmigración, ¿no? Habrá que alargar la edad de jubilación. Lo que no podemos hacer es evadir la realidad y mucho menos hacer a un lado a esta generación que ha forjado la España que tenemos ahora. Porque la calidad de un país se mide por cómo se trata a sus mayores. Bueno, de todo esto yo quiero dar un mensaje, ¿no? Como línea de trabajo para toda a agrupación. Es decir, que o envellecemento é un fenómeno gradual que requiere múltiples e diferentes adaptacións, ¿no? Que pola complexidade e novidade e multifactorialidade, e novidade no sentido de que é un problema de agora, non? Do proceso, é obvio que para afrontar con éxito o reto necesita de políticas intersectoriais, con accións concretas, basicamente en estes tres, moitos máis, non? Pero temos que traballar moito en temas de saúde e autonomía, en productividade desos maiores, non? Efectivamente necesitamos que sigan participando, e sobre todo todo o tema de protección social. A idea é que este fenómeno normal, un fenómeno normal de envellecemento, non debería nin sembrar o pánico e provocar a adopción de malas medidas públicas, como entrei ao final alguna, nin fomentar unha especie de resentimento cara aos maiores. Esta é unha sensación que se ten moito, nos que por cuestiones de traballo acudimos a residencias de maiores, a centros de día e tal, a sensación de moita desta xente que acaban dicindo que fixemos para merecer isto, de ser o centro de atención do sistema e como sostenibilidade do propio sistema. En todo caso, os cambios normais relacionados coa idade podense anticipar, e isto é unha ventaxa tremenda desde o punto de vista da planificación. É dicir, por lo tanto, pode darse resposta, adaptarse, para que a persoa maior poida vivir unha vida feliz, sana e activa, que este debe ser o obxectivo, non? Todas as propostas que se fagan nesta dirección deben de basearse na participación, e aquí moitos grupos que traballan neste tema, ter en conta as preferencias dos suxetos a hora de formular as políticas, non? Debe ter unha planificación centrada no usuario, non pode ser fruto da improvisación, aí volve a academia, non? É necesario máis que nunca un debate informado, isto tamén falta moitísimo, non? E tamén, que vai en conta tamén de moito das pisas da política, un horizonte temporal amplio, non pode ser respostas que pretendan ter resultados a corto plazo. E quero chamar a atención sobre o que para min é o problema principal de todo isto, que necesitamos un novo pacto interxeracional. O envellecemento vai variar as coordenadas básicas da incidencia do gasto social, de moitas outras máis cousas, pero pensando exclusivamente no gasto social, tanto na súa racionalidade redistributiva, e interxeracional, quen se beneficia e quen o financia, como na súa efectividade potencial a hora de eliminar as causas da desigualdade social intraxeracional. Vamos ter que cambiar iso tamén, porque a cuestión é completamente diferente. Pensad que realmente vamos a ter que empezar a acostumbrarnos a vivir 4 xeracións, con unhas cuestións de reparto diferentes. Máis ideas, saber das persoas maiores e dos pequenos territorios a escala local, que estábamos comentando antes, demostra interés por a vulnerabilidade, eso principalmente. O estado funcional, como están as persoas, é tan importante como o estado de saúde. Necesitade, por tanto, de investigar e traballar un indicador global de discapacidade. As condicións de vida non son só a renta e a pobreza, importa a calidade de vida, esa situación de autonomía. E, como os comentaba, é fundamental analizar as transferencias interxeracionais, tempo, espacio e recursos, traballar neso, eso se está deixando aí a última enquisa do tempo do propio Instituto Nacional de Estadística de 2010 e non se pensa, non se sabe moi ben, parece que non hai interés en saber como estamos facendo e repartindo ese tempo. Se teño tempo, pois vou comentar algunha cuestión que ten que ver con un dos temas nos que temos traballado máis, que é a atención a maiores nas residencias, a atención residencial. E
comentar algunhas ideas para a reflexión. É dicir, hai un certo consenso de que o objetivo prioritario do sistema sociosanitario debe ser facilitar a permanencia dos maiores, das persoas maiores nos seus domicilios, e sobre todo se temos 89-90% das persoas propietarias da súa vivenda, pois parece que isto non é o resto de Europa, onde a propiedade está entre o torno do 30 ou 40, nos temos en propiedade vivienda. Pero, bueno, non só eso, no ser das súas familias, o seu entorno, sendo alternativa residencial necesaria exclusivamente cando isto non sexa posible. Esta idea de consenso e de feito ben de cando se fixo no 2010 unha enquisa aos maiores, só o 3,8% deses maiores mostraban preferencia por vivir nunha residencia, que volvo a primeiro pensar que o que queren a poboación, os usuarios, e incluso posto no contexto de que tivese realmente necesidade de cuidados, esa preferencia por estar nunha residencia só subía hasta o 18,3%. De feito, a realidade é que nas estadísticas do sistema de dependencia só mostran preferencia por estar nunha residencia ao 13% dos que están dentro do sistema, que prefiren outras alternativas. E isto é parecido aquí en Galicia ao que está ocurrindo en Andalucía, que son as únicas dúas comunidades para as que temos esa información sobre preferencias. Por lo tanto, a residencia de maiores, se é o último recurso, cando hai problemas de autonomía, xa non debe de ser entendida como un servicio de aloxamento de hostelería, que fai uns anos era como se estaba entendendo, sobre todo na parte privada, non na de iniciativa social, carita vinculada á religión, que sí que tiña un comportamento, pero que incluía a todos, non só a maiores. Son centros que deben de cubrir ahora necesidades sanitarias, necesidades de cuidados de longa duración e necesidades sociais. Entón, debemos de pensar nunha cosa que se chamaría máis ben un centro sociosanitario, e isto, en términos de xestión, de posta en práctica, é tremendo, porque require a coordinación entre dos sistemas que non se levaron nunca ben, sempre se habla de coordinación sociosanitaria, pero que non miraron sempre de espaldas ao outro, porque por un lado temos un sistema público sanitario universal e gratuito para todos, e un sistema social de servicios sociales que non cubría a todos e que basicamente está distribuído entre moitas diferentes administracións, diputacións, concellos, xunta, estado, por un lado, e por outro lado, con iniciativa pública e privada, coordinación, e por outro lado a sanidade. Entón, é tremendo, pensar que unha resposta adecuada para un centro sociosanitario require a posta en común e en coordinación de diferentes administracións e de diferentes tipos de xestión. Moi complicado. De feito, pensade que moitos destes centros de atención residencial privado están cobrando a sanidade cando a sanidade a teñen gratuita, sin ningún tipo de problema, porque é un dereito deles que todo non sobre. Pero isto está pasando. Que nos cuestionamos en un momento, cando se nos pediu traballar nesta dirección, era se eran necesarias máis residencias, dada o envellecemento, esas cifras terribles sobre o envellecemento da población. Vos contaba, pero según o último censo de 2011, en España vivían en residencias de persoas maiores. Collo o censo de 2011 porque é dificilísimo saber en un momento actual que é o número de persoas que están vivindo nas residencias. Parece unha variable estratégica das empresas que sirven estes servicios. Pero, bueno, é dicir, que vivían en residencias de persoas maiores 270.000, en Galicia sobre 14.273, isto supón o 3,3% das persoas maiores, o 2,3% en Galicia. Pero nese mesmo momento tiñamos sobre un 20%, 21,5% de plazas libres no conxunto de España, según este censo, e un 20,3% en Galicia. Seguimos por aí, entre o 20 e o 25%. Pero fixaros, por outro lado, con últimos datos de xaneiro de 2016, estaban en lista da garra para entrar nunha praza pública de atención residencial casi 1.700, creo que neste momento debe andar sobre as 1.800 persoas. E moitas das cales, é dicir, estas persoas non estaban na súa casa, normalmente, case a maior parte delas están ocupando unha praza privada. Entón, pensemos un pouco se efectivamente son necesarias. Había un plan xerontolóxico nacional que falaba de que tiñamos que ter plazas públicas para cubrir ao 5% dos maiores de 75 anos. Creo que iso quedou moi atrás, pero, bueno, se sigue utilizando moitas veces desde distintos colectivos para a marca. Que ocorre, entonces?
Bueno, pois basicamente, isto volvo entonces á economía, existe máis oferta que demanda solvente, non? Hai unha relación clara, todos o temos en mente, cal a pensión media en Galicia, e cal o coste medio dunha residencia, pois é normal que non estén estas residencias cobertas simplemente por eso. Inda que a xente quixese ir, que hai, a xente prefire estar na súa vivienda, pero inda así hai un problema de diferencia de demanda solvente. Despois que as residencias que temos actualmente, que son un seguro contra a incertidumbre da vellez, non están diseñadas realmente para este recurso de última instancia, non son centros sociosanitarios, o cal está creando moitísimos problemas. Non están diseñados para limitacións físicas e cognitivas das persoas maiores que chegan, están chegando, entrando nas residencias con máis de 83, 84 anos, esa edad media de entrada, un alto grado de incapacidade, o 45% dos que entran teñen dependencia grave, e con gran prevalencia de enfermidades, o 76% dos que entran teñen máis de 3 diagnósticos activos e o 66% están tomando máis de 7 fármacos. Entón, pensade que isto efectivamente rompe completamente cunha visión dunha residencia tipo hostelería, tipo de sitio onde vos dices que non ten nada que ver. E despois outro problema importante que tamén se pode seguir traballando e pensando que é un desaxuste tremendo na localización entre a oferta e a demanda. Moitas das plazas que están sin utilizar, pois, por exemplo, están na zona do Barco de Valdeorras, onde hai moitísima oferta, efectivamente, pois, que máis de tipo privado. Tamén podemos pensar se efectivamente o modelo de atención residencial actual é sostible, é un recurso moi caro que sumado a parte pública e privada supera en media os 2.000 euros mes, e de feito pensade que cubre neste momento o 17% da población dependente según a lei de dependencia e consume o 53% dos recursos. E aí hai que pensar se efectivamente son recursos sociosanitarios, se merece a pena ou non esa coordinación ou separación. Son preguntas que... Afrontar o reto demográfico plantexa preguntas que ten que ver co que decía o ministro xaponés. É dicir, engadir vida aos anos, non tan bruto, non hai que ser, non hai que facelo nunca, pero hai que pensar iso, engadir vida aos anos ou anos á vida. É dicir, ella de iso, como se está incrementando os anos de cuidados, non? Con esperanza de vida con discapacidade, da que se fala pouco. Nos últimos anos, do 2003 en España e en Galicia, pois tiñamos con cuidados en general e cuidados básicos 6,1 anos de esperanza de vida aos 65 anos, estamos pasando a 7,1 anos. O número de anos en discapacidade está aumentando. Isto é un problema. Isto non debería de estar pasando. Isto en outras sociedades europeas é exactamente o contrario. Entón temos que recapacitar porque está pasando isto. Pensade, outro indicador, a esperanza de vida libre de discapacidade aos 65 anos, e mirad a situación de Galicia. Eu comentaba isto cando se me falaba de se o sistema era sostible ou non. Entre Euskadi e Galicia hai 4 anos de esperanza de vida libre de discapacidade aos 65 anos. É unha barbaridade en términos de diñeiro para o conxunto do sistema. Unha barbaridade. É dicir, que hai moito marxe para traballar e para soster. Bueno, por suposto, abaixo está a protección susceptiva dos maiores, cando se falla enquisa de saúde, é claro, é normal que os nosos maiores teñan unha visión da súa saúde que a valoran positivamente só o 28,48%, fixade en Euskadi o 50%. Efectivamente, se estamos mal, como vai ser a nosa posición. Temos 4 anos menos de esperanza de vida libre de discapacidade que os vascos. Que temos que apostar, de solucións que podemos estar traballando conxuntamente? Bueno, pois hai que apostar por a hospitalización a domicilio, isto se está empezando a facer. A búsqueda de servicios sociosanitarios intermedios, isto ainda non entrou no sistema, supoño que por os problemas que hai de financiación. Tampouco traballamos moito no housing, na idea de viviendas para toda a vida. É dicir, que pouca xente se preocupa de que as portas teñan un determinado ancho, que non teñan moitas escaleiras na casa. A moda dos duples é tremenda, pensando na situación que vamos a facer con esas viviendas. Hai cousas aí que
a colocación dos muebles nas cociñas, non? Hai moitas cousas que se poden estar traballando, que outras sociedades están traballando, que aquí son liñas de investigación moi interesantes. E, sobre todo, aquí sí que en esta outra línea tamén se traballa algo, novas tecnoloxías de empoderamento do usuario-paciente, se están empezando a facer cousas, os datos médicos son dos pacientes, non dos médicos, ni do sistema sanitario, e iso permite unha serie de cuestións importantes, non? Creo que tamén hai que modificar os objetivos do sistema sanitario, no noso caso especialmente. Puxen aí un par de datos, simplemente que o porcentaxe do gasto sanitario en atención primaria sobre o total do gasto sanitario en Galicia é o segundo máis baixo de toda España, o 12,59%, en Aragón dedican o 17%, en Castilla e León o 16%, en Euskadi pois o 14%. Iso é un diferencial tamén moi grande. E o último gráfico que se ve aí é unha cousa que curiosa, que sempre me chamou moita atención, que ten que ver co porcentaxe, pensando en eso da proximidade, a atención primaria e a prevención, o porcentaxe de actuacións do sistema sanitario fora dos centros de saúde, das visitas a domicilio. Somos unha das comunidades, despois de estar cansados de falar na nosa dispersión e a dificultad tremenda que ten a poboación para acudir ao centro de saúde, somos unha das comunidades onde este porcentaxe é máis baixo. Ese é o que marquei en verde, esas son as rayitas de porcentaxe que anda por o 5%. Hai comunidades como Andaluza onde en enfermería chega ao 15% das intervencións son as enfermeras que van a domicilio. Esta é a idea. Aquí hai un certo rechazo, cando se lles pregunta aos médicos e aos enfermeiros, certo rechazo por acudir aos domicilios. Hai que pensar por qué. Teñen bastantes argumentos, que consta. É dicir, que cando se fala con eles hai bastantes argumentos para que efectivamente teñen que estar. Pero é curioso que nun sitio onde temos moitas dificultades o noso sistema non este atendendo. Agora, supoño que en parte algunhas destas estarán cambiando co tema da atención sanitaria. Pecho con unha das respostas que eu creo que non debemos de dar como sociedade, que pasou por moitos sitios e tardou moitísimo, que é unha residencia de ancianos que vai abrir agora, este verán, en Chandrexa de Queixa. A primeira foto, eso do paisaxe, a situación bucólica é da página web do Concello. En inverno o núcleo este de Celeiros, precioso, con neve, non se ve nada da residencia, por certo. Os outros é a construcción da residencia, unha residencia tremenda que tiña 4 plantas, isto é na montaña de Ourense. Aí xa esta última foto é cando xa está terminada, que tuveron que subir unha montaña para que en vez de 4 plantas se teña 3, é dicir, visuales, e aún así, ten moitos problemas de paisaxe. Hai moito que falar todo isto. Este concello ten 506 habitantes, efectivamente moi envellecido, 218 maiores de 65 anos, de 238 pensionistas, hai pensións que antes dos 65, e ten unha pensión media de 634 euros. En ese núcleo viven censados 61 persoas, e a residencia ten 80 prazas, máis grande que o núcleo onde se asentan. Efectivamente, se estima a creación de 30 postos de traballo, e neste momento no Concello teñen 23 parados registrados, é dicir, que efectivamente vai ser un boom se realmente se consigue facer isto, pero pensade que o que eu estaba comentando, quen vai a vivir nesta residencia, se a xente quere vivir na súa casa, quen planifica este tipo de infraestructuras, e para que, e como estamos, non acabamos de chegar ao local, é dicir que isto é un problema. Bueno, ademais, vos comentaría que hai que ser un pouco, se un mira as... É público-privada. Privada, pero 3 millóns de euros de fondos comunitarios. É privada. Hai 3 millóns de... Que por eso digo que ha pasado por moitas... É dicir, a única forma de soster esta residencia é que concerte todas as plazas co sistema público. É dicir, que... E entonces pensemos no ourensán que vive na cidade e que lle dicen cando tal que a única solución que ten é ir